Estamos escoitando moito estes minutos a palabra tradición e seguimos falando tamén de tradición porque en Lalín reviviron por unhas horas, tamén recrearon ese proceso artesanal e tradicional de fiar e de tecer liño. Testemuñas como as que vamos a escoitar, como as de Maruja, que leva facendo e tesendo durante toda a vida, desde que tiña 10 anos. Esas testemuñas serviron para coñecer e tamén para pôr en valor o patrimonio inmaterial de Galicia. Nuns tempos onde xa pouco liño se bota, acudimos a unha recreación do proceso da fía e a tecedura. A primeira parte, desde a sementeira, contanos a Lourdes de como se fixo sempre en Vilalba. Desde a primavera que o sementamos, pois despois hai no que mondar, logo despois arrincalo, ripalo, enlagalo, levalo ao río 9 días, bueno, na nosa zona 9 días. Despois sacalo, poñelo a secar, mazalo, quentalo no forno porque se facía despois o traballo da tasca no inverno para que estuvera quente a estalara ben a aresta. A segunda parte do traballo, a que se vivía nos fiadeiros, explícanos a Lola de Lalín. Despois pásase polo restrelo, onde se vai quedando o máis fino, onde se fan as estrigas, para despois pasar á roca, onde se fía, e logo envólvese no sarillo, blanquease, envólvese no sarillo e pasa ao tear. Pero que hoxe a recreación foi labor de moitos anos para mulleres como Maruja, de Zobra. Pois, se tiña 10 anos máis, se empecé a fiar o que non me gustaba era fiala lá, porque torcía moito. Pero despois fiaba de todo. Ainda teño cobertores e sábanas e colchas. As que non me valían, que eran pequenas. Formella, anchillo, uns anacos. Preguntámoslle polo valor destas pezas. Agora, xa non che lle gustan as cousas de vello. Porque, como sai máis bonitas na feira, non sei se son máis bonitas, é que hai que ir co mundo. Cada máis bonitas son esas, e duran a vida. Canto máis as lavas, as que son blancas, canto máis as lavas, máis bonitas quedan. E duradeira ten que ser tamén a tradición para que se conserve e incluso que se industrialice para que se poida volver vivir dela.